Bueno, estamos aquí. Outra semana máis. Sí. Como sempre, Silvia. É que non, o sea, sí que estamos aquí unha semana máis. Estamos aquí, sí. Quen contaba, Eu non A ver, contaba. Tendo en conta que a última vez que fixemos a Sousere, pois dixemos que empezábamos unha tempada e Sí. isto non para, e parou, efectivamente. Efectivamente. Pois agora sí que non para. Bueno, Bueno, de momento, vamos ver, hasta que de pare, momento. ¿no? De tarde. Bueno, vamos a comezar un pouquiño con unha escaleta semellante ao que sabiñamos facendo anos atrás e empezamos coas noticias da actualidade. Que temos cas na actualidade, noticias. Silvia? Pois na actualidade temos cousas recientes, como a mesma propia palabra actualidade indica. E podemos comezar cunha noticia. Increíble, o sea, un que- nivel de humor o que temos na Sousere. Eu hoxe non me pidades moito, chicos, por favor. Estás ben, Silvia? Pásache algo? No, estou perfectamente. Vale, era por saber, máis que nada. No, o estudio é moi cansado, Anxo. As oposicións, supoño. Sí, as oposicións. Digamos que estuve cantando temas e que afectoume. Claro. Entón, falando de oposicións e de estudios, a primeira noticia que temos que afectará moitos dos nosos ointes é que o mercado inmobiliario en Santiago é unha cousa. La Voz de Galicia titula, como cada ano, as súas noticias e di así: dende as 4 da mañá facendo cola frente a unha inmobiliaria en Santiago. E fai unha cita textual que di: se non o fas, o teu piso vai ser do peor. E eu creo que o de do peor é unha metáfora para non dicir outras palabras. Di aquí que na primeira hora da mañán, cando enseñaron os alquileres no próximo curso universitario, decenas de estudantes esperaban en fila frente á agencia que non vamos a mencionar porque eu tamén estude que poña o nombre da agencia na noticia. Bueno. En fin. Publi reportajes. Exacto. Os primeiros grupos contan que chegaron ás 4 da mañá, mentres que os últimos afrontan a espera con pesimismo dicindo: vendo onde estamos, non creo que nos quede moito. Vendo onde estamos, aquí temos a cara de decepción duns estudiantes, non? Duns guapísimos fotografiados. estudiantes que foron fotografiados, que ademais estes estudantes incluso levaron unha silla de camping para facer a cola, o que me parece a mellor decisión. Despois... A mellor decisión dentro dun panorama desolador, Sí, evidentemente. claro, pero isto é como cando se rían das Swifties por levar pañales para facer a cola. Entón ti que mexes por ti, sabes? En plan, é unha boa gestión, eu non sei que hai Sí, de bueno, crítica. claro, sí, vale. E antes de comezar a comentar a noticia, vamos ir a uns pequenos comentarios que hai, porque a Voz de Galicia ten unha sección maravillosa de comentarios. Ah, sí, por certo, esta é unha novidade dentro desta nova temporada Sí. da Sousere e debos acostumbrando porque imos a reírmonos moito dos comentarios que hai en internet en general, porque as novas eras da tecnoloxía son unha cousa. É que antes non había tanto... Non había tanta chicha, non? Non. Agora, base aos comentarios, eso é... A jungla. Sí, non se me ocorre un término mellor. En resumo, que eu lin varios comentarios, pero estes dous resumen máis ou menos a vibra xeral, non? Unha persona di, que non vamos mencionar o seu nome: solo están aprendiendo lo que es el PSOE. Unos disfrutando lo votado e outros sufriéndolo. E un segundo comentario de outra persona que pon: si fora para ir a traballar, non habían de madrugar tanto. Chan. A ver, argumentablemente isto é casi ir a traballar, porque estás intentando Ter un teito, que vivir te mentras podas estudias, pagar. ¿no? Sí. Bueno, neste caso mentras estudias, pero o problema da vivenda agora mesmo pois é algo moito máis xeralizado. Sí. E iso é o triste, non? Que quero dicir, é un problema de primeira magnitude en toda Galiza, en todo o Estado e incluso diría en outras partes de Europa, porque estamos vivindo unha especulación salvaxe con un dereito fundamental que ter o dereito a unha vivenda digna, que algúns que tanto se lles enche a boca coa defensa da Constitución, con non sei que, pois bueno, deberían saber que un dos artigos é justamente o dereito a vivenda digna, que é unha cuestión, non? Pasa que defendemos pouco nos interesa. A realidade, claro, vivimos nun sistema económico bueno, pois que busca de todo menos proteger o máis básico, non? A ver, é verdad que falando da Constitución, no? Si sacas que eu agora pues, estou un pouco, non estou no meu mellor día para que se me cite, pero claro, é verdad que o dereito a vivenda
chámanlle dereito a vivenda, pero ten un truquiño aí que eu creo recordar que está no capítulo de principios orientadores da política. É dicir, orientamos a nosa política hacia unha vivenda digna e se non o conseguimos, como poderíamos asumir que non estamos facendo, bueno, nós intentámoslo. Sí, o que está claro é... Perdón, non tiña o micrófono na man. Chámase maquillaje, non? Como poderíamos apreciar. A ver, o que está claro é que hai un problema, porque ti non podes ter que eu oín que hai estudantes que están alquilando pisos en Negreira para ir a estudiar a Santiago. O sea, é inviable. É inviable. E ademais o que é inviable é que ainda pagando uns precios infladísimos o sitio onde teñas que vivir, porque aquí hai uns... Eu fui afectada por esta situación porque estuve buscando piso que me levaron todos os demos completamente, porque, a ver, é que vos decidime se isto é normal. Fun ver un piso, calle Xeneral Pardiñas, creo que era, sí. 600 euros ao mes, 2 habitacións. Vale, hasta aí, bueno. Dentro do mercado? Dentro de que está un precio completamente desorbitado porque son 2 habitacións, vale. Era un piso, non vos estou jodiendo, non entraba un rayo de luz, tiña 2 ventanas, as 2 ventanas daban a un patio interior dun segundo nun edificio de 7 plantas, é dicir, ese piso en todo ano non entraba un rayo de sol. Eu pego un tiro, vamos. 600 eurazos, tío, o sea... É que iso tes que ir ás 4 da mañán e mires en internet, non hai nada, a xente... Ao final é que tampouco teñen que facer nada. Os donos dos pisos cada ano suben 100 euros o alquiler, 50 euros o alquiler, non lle fan unha reforma ao piso, pero como os outros tamén o están subindo, pois non van quedar eles atrás, sabes? Eles non van quedar atrás. E ao final, pois así, facemos unha burbulla e se polo menos estuveran mellorando a calidade en algún efecto, pero non, porque os pisos siguen sendo os mismos. Sí, no, o tema é iso, unha especulación que está rampante, por qué? Porque non se intervén ao mercado. Quero dicir que é algo... Bueno, iso nos comentarios de La Voz de Galicia, rindo que fales de que falaste da intervención. Da intervención. Hai moita xente que culpa desta subida a gran intervención no mercado inmobiliario terrible que se está facendo, que claro, pues está subindo moitísimos prezos de alquiler. Claro, como se está intervindo tanto o mercado, pois está aí un goberno socialcomunista ou algo así lle chaman, que, bueno, un pouco insulto para os socialcomunistas de verdade, supoño, pero, quero dicir, non interviron para nada o mercado. E ese é o problema, quero dicir, ao final, se hai unha especulación masiva e hai unha burbulla, porque é unha burbulla, quero dicir, en algún momento vai reventar. Bueno, a pregunta é como vai reventar. Esperemos que rebente. Claro, porque, quero dicir, ao final estáse xogando cos dereitos máis fundamentais. Estamos vendo como a xentrificación do turismo sin control e sin regulación está botando a xente das casas que levan habitando décadas, porque, claro, ahora interesa máis e é máis rendible económicamente, porque así o permite o sistema, e o sistema está feito para iso. Pois claro, efectivamente, pero é que o normal, se realmente queremos defender os dereitos básicos das persoas, é priorizar poñer diante o dereito á vivenda. É que é algo básico e, ademais, é unha decisión fundamental. Pero, claro, despois levaremos as mans á cabeza cando chegue a gobernar a extrema dereita o Estado. Porque, claro, se os que se din, que outra cousa que se sempre, se os que se din de esquerdas que gobernan no Estado non fan a máis mínima política de esquerdas, se o que están aí é para defender ao IBEX 35 e para defender o gran capital, pois evidentemente despois pasa o que pasa. Pasa, primeiro, que a clase traballadora ten que pagar os desaguisados dun sistema que está polo peseteirismo máis puro e duro, e xa está. E conste que isto non ten que significar que a xente, lle ocupen a casa e toda esa propaganda do medio, que eso xa é outra cuestión a falar noutro asouser. Sí, eso é un tema máis a desarrollar. Pero o que se trata é de poñer uns precios razonables. Quero dicir, o que non ten sentido é que os nosos pais ou os nosos avós, depende da idade que tiveran, fai 30 ou 40 anos, pagaran o aluguer cun 30% do seu salario e que agora non cheguen nin o 50%. É que estamos falando dun cambio cando subeu a vida, cando subeu todo. E o que non sube son salarios, o que non suben son este tipo de cuestións. Hai unha inflación terrible e non sube o poder adquisitivo da xente. Todo o contrario, é que baixa.
E iso é o que hai que... Iso é o máis importante, non as outras cuestións secundarias. Iso máis os dereitos civis. Entón, vale. Eu teño que dicir que aquí tamén é verdad que obviamente este é un problema xeral, pero no caso tamén dos estudiantes está bastante máis, creo que eu, complejo, porque ao final tamén, como a maioría de estudiantes teñen contratos de tempada, tampouco ven as garantías que ten a lei de arrendamentos urbanos, que claramente tampouco son suficientes, pero son algunhas. Pero ti, nun arrendamiento que faz por temporada, decir que non son anuais, permite ao casero cada ano subir 100 euros ou 50 euros, que iso é unha barbaridade. Nun piso de 700, Sí, 800. totalmente. Entón, habería que mirar tamén de regular o mellor máis especificamente cada tipo de alquiler, porque non pode ser que eu, cando realmente estou vivindo ali todo o ano ou todo o curso, iso non é un alquiler de tempada no sentido dun alquiler de tempada dunha persona que está veraneando, sabes? É un alquiler de tempada dunha persona que ten que estar ali estudiando. Entón, pues, claramente están nunha situación bastante desprotegidos, va. Claro, por ir Estamos, sí. Por ir acabando co tema, sí. Claro, o problema fundamental é que non hai tampouco vivendas públicas. Neste estado non se fixo en ningún momento... Bueno, hai algúns exemplos, fai moitos anos, pero levamos, por exemplo, en Galiza en concreto, no goberno do Partido Popular, levan sin construir vivendas públicas 15 anos. Máis de 15 anos. E puseronse ahora as pilas a facer 4 ou 5, por dicir algo, vamos, por cumplir esa cara foto, porque realmente non hai agora mesmo política de vivenda pública. E o máis penoso de todo isto é que cando se fixo algunha política de vivenda pública fixáronse VPOs que era para comprar. Entón, claro, a xente que naquele momento comprou agora tamén pode especular ca vivenda. Sí. O normal é que as institucións públicas, en concreto a Xunta de Galiza, pois construir a vivenda pública de propiedade pública para poder regular o precio do mercado. Porque esa é a mellor maneira. Se ti tes un parque de vivendas de 3.000, 4.000, 5.000, 6.000, 7.000 vivendas que son propiedade da administración pública. Se tes nunha cidade como Santiago 1.000 vivendas e podes marcar precio e podes ter a suficiente oferta como para marcar precio e que os demais teñan que verse obrigados a baixar o precio porque, quer dizer, esa é a mellor maneira. Esa é a mellor maneira. Pero iso tiñan que ter feito os deberes no seu momento durante estes 15 anos. E evidentemente o Partido Popular está a outra cousa, non está a defender os dereitos da clase traballadora, iso está máis que claro, non? E ese é o triste, non? Porque o normal sería que houbera vivendas públicas que marcaran a diferencia e que ofreceran ademais unha solución habitacional á xente, non? Eso sería o importante. Siguiente noticia. Sí. Veste preparado? Non sei, dime ti. Bueno, temos aquí unha doble noticia, toda relacionada co PSOE. Temos aí o titular xa en pantalla, cunha foto curiosa. É que o titular é o mellor desta noticia. Bueno, como é o titular, Silvia? O titular, estaredes vos preguntando como é. E o titular é Sánchez a las feministas del PSOE. Si pensara que yéndome solucionaría los problemas, lo haría, pero los empeoraría. Subtítulo: el presidente asegura en una cita con las responsables de igualdad que está roto de dolor y admite que ha perdido mucho peso. Vaya por Dios. Vaya por Dios. Que peniña nos dá. Que peniña nos dá. Ai, temos unha pena tan grande. De que o de a las feministas del PSOE é probablemente o sujeto periodístico máis interesante que vin na miña vida. Porque non fala de a las mujeres del PSOE, sabes? Non está referíndose ás mulleres que se reuniron este día, non. As feministas do PSOE. Solo se refiere ás feministas. Ti eres unha feminista do PSOE? Non se está referindo a ti, vale, Anxo? Sí, vale, queda claro. E despois, esta frase que di el, que é casi Mariano Rajoyesca, de si pensara que yéndome solucionaría los problemas, lo haría, pero lo empeoraría, sona moito a Rajoy, Sona moito a... Sona un pouco, sí. Si subo, voy para arriba e si bajo, voy para abajo. Pero non voy para abajo. Pero non vai para arriba. Exacto. Ou algo así, sí. En fin, e está roto o de admitir... Non sei se podes ler o primeiro parágrafo da noticia, Silvia, que tiña bastante... Non sabemos porque el país non é... Vale. Pedro Sánchez está moi tocado. Algúnas das responsables de igualdad e dirixentes feministas do partido cos que se reuniu este venres, xusto antes do Comité Federal,
vírono moi abatido, moi delgado. El mismo admitiu na cita que perdeu moito peso estes días. Mirad si lo estoy pasando mal, que he perdido varios kilos. Eu non sei. É que non sei que dicir ante isto, Silvia, que me parece... Non sei, un pouco penoso. Estamos a un... A ver, sí, home, eu non dixo que o home, si realmente non ten nada que ver con todo este tema, que presuntamente, pois vamos a... Non vamos a facer como vai a dereita, pero vamos a presupoñer que tal. Si non ten nada que ver, home, eu entendo que pode estar jodido. Permítideme que fale en plata. Pero, a ver, quero dicir, o presidente do goberno do Estado, o presidente que é a cabeza máis visible do Partido Socialista, que nombrara a 2 secretarios xerais, un detrás do outro, que resulta que estaban na mesma trama, que andes con estas historias, ai que mal estou, ai que non sei que, non sei, recórdame o alcalde de Outes, que nada máis facer a moción de censura, de unha das poucas declaracións que fixo na prensa foi que estaba moi cansado, que tiña que descansar pola súa saúde. A ver, me refiero, quero dicir, hai outras cuestións que hai que contestar, e ao mellor en vez de andar a distraer o foco do importante, pois hai que tomar medidas. E se non, ao mellor é que non estás capacitado para xestionar esa crise. Pero bueno, non sei. A min o tema do peso faime especial gracia porque me parece que estamos a pouco de sacar unha báscula e que Sánchez diga cantos kilos perder. Sabes, como que me parece todo bastante dramático. Que é o que diste, entendo que si realmente confío nestas persoas e o traicionaron está mal, pero ti como administrador principal, director, dirigente do Estado, home, tens que manter un pouco a calma e a compostura, sabes? Nunha reunión de partido, pero é unha reunión de traballo. Sí, pero és presidente. Non é unha entrevista a non sei quen que lle pregunta que tal estás. Non é casi como, non sei. A min pareceu un pouco dramático, pero sin duda mellor foi a las feministas del PSOE. Que tamén me parece un pouco... Bueno, isto vamos a relacionar ca seguinte noticia. Bueno, no, perdón, non ten que ver co seguinte noticia. En parte é o mismo tema. É o mismo tema, pero iba a dicir que fai pouco no PSOE enmendaron o seu régimen, bueno, non sei como se chamará, reglamento interno, supoño, os estatutos, sí, para sancionar aos membros da súa organización que consumiran prostitución. Interesante. E sancionanos que a expulsión. Entón isto, que se presentou ahora xunto co de Sánchez a las feministas, pareceme que están usando un pouco o papel da muller e das feministas e para compensar un pouco certas cousas. Silvia? Eu sei que estou prácticamente estou Pizzagate. Se isto é unha cousa que ninguén se vai creer, pero eu creo que no PSOE están tomando estas medidas para lavar a súa cara, pero que ademais está quedando un pouco forzado. Un pouco feo. Porque, ademais de dicir, imos sancionar aos consumidores de prostitución, non vos ides querer que sanción, expulsión do PSOE. Está temblando. Está temblando. Non vou defender o PSOE. Non poden facer nada máis. Non poden facer máis. Vale, pero entón estate caladiño. Sabes, claro. En plan, entón non me presentes, Dios, a gran medida feminista do siglo. Ante toda esta trada de corrupción. Exacto. Que se está acalando, que se está investigando. Sí. Temos un problema con que hai personas no noso partido que consumen prostitución. Tranquilos que imos solucionar. Expulsámolos. O sea... Ya, vale, en fin. Outra noticia relacionada con esta primeira noticia, que poderíamos decir que isto é prácticamente outra vez a telenovela do PSOE que facíamos. Sí, noticia do corazón. No Xouxero original. Tamén de La Voz de Galicia di: o abogado de Santos Cerdán fixo moitos amigos en prisión, xoga as cartas e montou un club de lectura. Queremos dar o contexto de que leva como 2 ou 3 días na cárcel. Eso que a mí me sorprende. O sea, de xogar as cartas e facer amigos, bueno, pois a mí... No, eu non fixen amigos en 2 días na miña vida. Quero dicir, pero, a ver, facer un club de lectura 3 días, o home está aburrido, No, é un chaval moi dinámico. Sí. Bueno, máis alá de que estamos falando dunha persoa que ten unha previsión preventiva por un caso de corrupción. Sí, pero sorpréndeme que a declaración do abogado sea... A ver, o que queren transmitir é que o tío está tranquilísimo porque ele considera inocente e está actuando con total normalidade. Dito isto, creo que ao mellor pasaste de rosca con a actuación de normalidade, porque creo que montar un club de lectura e xogar as cartas e facer amigos ao mellor é sobrecompensar un pouco.
O sea, eu se fora inocente dun delito, a mellor entrei na cárcel, pero non en 3 días montaría un club de lectura, xogarías, que eu presumo que é inocente, por supuesto. Pero digo, Bueno, a mellor estámonos pasando. presumes por cuestións legais. Pero non, eu creo completamente na presunción de inocencia e... Bueno, contexto para os ointes, Silvia é xurista. Eu non son xurista, eu son graduada de Dereito. Xurista non. Cal é a diferencia, Silvia? Home, que xurista parece que sabes algo, non quero engañar a xente, os nosos ointes. Non quero engañar os nosos ointes. Sabe, algo sabe do tema. Pero bueno, eso, que a mí pareceme sobrecompensar un pouco, sabes? O próximo titular, el abogado de Santos Cerdán salvou un gatiño na cárcel de caer dun árbol, arreglou unha tubería, tiñan un problema, encontrou a sal e a pimenta e salvou a todos de comer unha comida desagradable, sabes? Como que me parece que estamos sobrecompensando. Sí. Igual que co outro dos estatutos do PSOE de sancionar a prostitución. É un pouco exagerado, non? Sí. A ver, a mí o que me parece triste de toda esta historia, bueno, desta historia en general, sí, que hai moitas cousas tristes, sí. Levamos vendo moitos anos como o bipartidismo do Estado entre PP e PSOE están nun xogo, bueno, donde evidentemente hai unha corrupción sistémica, quero dicir, non é algo solo do PSOE e non é algo solo do PP, aínda que sexa quen gana de longo a competición da corrupción, pero evidentemente quero dicir, non se trata dunha competición tampouco de quen é máis corrupto ou quen é menos. Aquí o que hai é un sistema económico político donde hai unha compra-venta de favores por parte de empresas para sacar tallada e tamén de políticos corrompidos ou corrompibles que se están vendendo e que están usando as administracións para o beneficio personal, e iso dende logo evidentemente é inaceptable, e iso, o problema é que agora teñamos que aguantar, porque a min hasta é que me pon de mal humor ter que escoitar o impresentable de Alberto Núñez Feijóo e toda a tropa que ten no Partido Popular ir a hora de adalides contra a corrupción cando son un partido que ten a sede nun partido corrupto, e cando Alberto Núñez Feijóo é o portavoz do Partido Popular do Estado porque quitaron a Pablo Casado no momento no que quería facer unha cuestión de maquillaje como quitar a sede do Partido Popular dunha sede pagada en diñeiro B, en contabilidade, é dicir, con cartos vidos da corrupción. É dicir, estamos falando de que Alberto Núñez Feijóo non sería portavoz do Partido Popular se non fora para tapar a corrupción do Partido Popular, e estes agora veñen a falar de corrupción. E ainda onte no Congreso do Partido Popular en Sevilla estaba Aznar dicindo que cando te relacionas con xente mafiosa, cando te relacionas con corruptos e con todo isto, que o teu sitio é a cárcere. Pero que falará Aznar se non hai un solo ministro ou ministra que non acabara imputado ou encarcelado? Si Rodrigo Rato era o vicepresidente de Aznar. Eu, quero dicir, falo así exaltado, pero porque me dá, vamos, noxo. É que me dá noxo este xogo de non sei, é que é, non teño palabras, porque me pon de mal humor. É que me pon de mal humor. Non teño outra maneira de expresalo. Quero dicir, non están facendo nada para paralizar a corrupción. Dicía Rajoy, outro tamén que tal baila, que non sabemos aínda a día de hoxe quen é M. Rajoy, pero agora resulta que Mariano Rajoy, que casualmente ten as mesmas iniciales, pois é unha adalida da corrupción porque no seu momento, cando ele era presidente e saliron todos aqueles temas, pois fixeron unha serie de modificacións na legislación para evitar supostamente a corrupción. Falamos de leis como a da contratación do sector público, etc., que eso de evitar a corrupción, permitindo que vos diga, que evita, vamos, o mismo que algún segurata, sabes o meme este do segurata que fai así e deixa pasar, pois o mismo. Quero dicir? Xa, ademais que moitas das medidas anticorrupción que se tomaron nos últimos anos veñen obligadas de Europa, e despois os partidos cando chegan aquí di, vamos a implementar unhas medidas anticorrupción totalmente voluntariamente que se nos ocurriron a nós e que para nada nos impuxeron de Europa porque ven que temos uns casos de corrupción de la hostia e non nos queren dar fondos porque ao final a mitad dos fondos van para onde non teñen que ir e temos non sei cantos millóns de euros en sancións que se pagan con diñeiro público despois de roubar diñeiro público. Aí o deixo. A ver, a situación é mellorable canto menos, Canto menos. É lamentable, quero dicir, aí que me parece genial que Sala Feijóo de decir que
que se está rodeado de corruptos que hai que marchar e Aznar tamén. O sea, marchade. As declaracións son impecables. Sí, dende logo. O sea, parece, vamos, feita por un auténtico loitador contra a corrupción. Non vía tan convencido a Alberto Núñez Feijóo cando tivo unha serie de casos na Xunta e non destituiu absolutamente ninguén. Bueno, porque... Ou cando defendía de tapadillo, quero dicir, claro, que pasa que é moi diferente ter o control mediático total que teña en Galiza, bueno, que ten o Partido Popular en Galiza que non, do que ten no Estado. Pero dende logo é repulsivo, en fin. É algo do que evidentemente seguiremos falando, pero é que, quero dicir, a que a solución é fácil. Sancións económicas, porque a prisión de pouco vale cando ti estás permitindo e facilitando que eso siga pasando. O que non pode ser que unha empresa pague para sacar rédito económico e despois esa empresa non se lle sancione, non se lle inhabilite para participar en contratacións públicas durante un período determinado. É que non pode ser. Eu entendo que eso sí que pasa, non? Non pasa. Bueno, claro, a mellor despois fan outra sociedade diferente con outro nome. Non, ni siquiera, é que non, en moitos casos de corrupción non se teñen condenado a empresas. Aínda a pesar de... Non, porque en teoría, claro, é que aquí o corruptor non sempre é o máis importante. É como nas mocións de censura. O importante é quen se corrompe, non quen corrompe ao corrompido. Quer dicir, os dous son igual de importantes, son pezas indispensables a unha da outra. Sí, que as empresas tamén, o sea, entón, é un sistema que hai que eliminar, dende logo, pero bueno. Si, o tema da contratación pública é un temazo, sí, efectivamente. Outro para outro día, seguimos. Sí, ora vamos facer un pouco de... Tamén queremos unha noticia positiva e queremos facer un servicio público tamén para todos os nosos ointes. Porque temos aquí unha noticia del Correo Gallego que di: novo control horario. Recoñécese o dereito ao desayuno na xornada laboral e aos 15 minutos de retraso polo Tribunal Supremo. Isto o que van a dicir é que debido a un caso nos bancos, non sei se era no Sabadell ou CaixaBank, creo que era CaixaBank, que o rollo de fichar está moi ben, pero que temos dereito a chegar hasta 15 minutos máis tarde dentro dese marxe e dereito a desayunar, é dicir, tomar o café, que eso recoñécese como xornada efectiva de traballo. O café só lo reconocen 10 minutos, eu creo que aí puderon se estender un poquinho máis, porque un bo desayuno en 10 minutos non che dá. Bueno, a verdad. O sea, a ver, sí. A ver, eu penso que está ben. En certo modo, é un detalle, non? Quero dicir que non haxa unha capacidade legal para as empresas usar unha excusa de que chega 5 minutos tarde ou 3 minutos tarde, porque ao final falan de 15 minutos, pero son un margen, evidentemente. Sí. A ver, isto está feito para que se ti 2 ou 3 días chegas tarde porque eres humano e hai atascos e o coche rompeche. Quero dicir, ou calquera cousa que pode pasar, ou chegas tarde 2 minutos. Exacto. Non é unha cuestión como para implicar unha falta, non? Ou para que podas tomar un café no traballo. Bueno, pois... Home, eu creo que é o mínimo. É un detalle. Pero evidentemente, insistimos, isto é un detalle, efectivamente, pero o importante aquí é que aumente o poder adquisitivo da clase traballadora. Dicir, o resto, as condicións, bueno, pues tamén son importantes, evidentemente, pero mentre non aumente a capacidade adquisitiva e a independencia económica, polo tanto, da xente, non, o resto está ben, pero é complementario. Seguimos. Últimas noticias que temos aquí de Praza.gal di: a orde da neutralidade nas aulas impón o aviso á inspección nas actividades complementarias sobrevindas. Podemos ampliar un pouco na noticia, se este ordenador... Vale, aquí. A instrucción sobre a neutralidade ideolóxica nas aulas xa está no DOGA. A directriz bosquexada a principios de mes polo Conselleiro de Educación ante a Xunta Autonómica de Directores e Directoras concéntrase nunha resolución da Dirección Xeral de Ordenación e Innovación Educativa na que, cando as habituais indicacións para a organización do curso chegan outras ordes relevantes, sectores da comunidade educativa observan un afán de control político por parte do goberno. Moi ben. Que che parece, Silvia? Como ves? A ver, é que aquí pareceme poñerlle portas ao río, sabes? En plan, poñerlle portas ao campo, que se di. O río sería máis difícil. Cancelas ao mar. O río é máis difícil, creo que deberíamos cambiarlo. A ver, obviamente creo que as aulas deberían ser usadas para vender cada un do seu partido a súa política. No.
da IA intentan censurar o que fan os profesores, pareceme que vai, ademais vai en contra da liberdade de cátedra. O sea, no, e ademais que isto é unha iniciativa do Partido Popular que non nos debería sorprender, que decir, o Partido Popular e a dereita en xeral interesa moito pois falar de ideoloxía así, en concepto general, como algo malo, non? Que decir, a ideoloxía é unha cousa malísima. A ideoloxía está na todo o mundo. E decir que a ideoloxía é mala forma parte da ideoloxía de alguén. Eso é verdade. Evidentemente. Entón, claro, é unha estrategia para categorizar como ideoloxía todo o que se sale fora do pensamento único da dereita e do Partido Popular. É dicir, cuestións básicas como a convivencia e os dereitos cívicos poden ser catalogados dentro desta iniciativa como ideoloxía. Falar de igualdade ou segundo que aspectos de igualdade pode ser catalogado como ideoloxía. É dicir, isto ao final é un caixón desastre. Evidentemente, penso que todo o mundo pode máis ou menos concordar en que debe haber unha neutralidade partidaria, é dicir, non se debe adoctrinar a ninguén para que vote a X suxeito político nas aulas, pero que ten que haber é o fomento dun pensamento crítico nas aulas. Eso sí que o ten que haber. Darlle as ferramentas a xente para que poida pensar. É que hai asignaturas que ti podes dar sin carga ideológica. Eu non sei, non son boa matemática, pero supoño que matemáticas podela dar, ou física. Bueno, sí, me Pode refiero, ser de moitas maneiras. Os nazis facían contas con canto aforraría o Estado se quitáramos a certos colectivos da... Pero me refiero que ti hai materias que tes... A ideoloxía non escapa absolutamente nada. Non escapa nada. Pero eu creo que hai materias que ti podes dar completamente neutrais, é dicir, presentando unhas cousas, e hai outras materias que na propia esencia da materia é análise ideolóxica. É dicir, ti se vas dar Historia de España sacando contido ideolóxico, ou se ti vas dar lingua galega sin dar contido ideolóxico, o sea, hai ciencias sociais, pois nos baixamos todos da asignatura. Hai asignatura inglés, bueno, pois ti podes dar inglés dicindo repetindo frases de que imos quedar todos a tomar un café, vale. Pero hai certas materias que é inviable completamente. O sea, é inviable completamente. E ademais que isto sorpréndeme porque despois hai moitas legislacións que obligan aos profesores e a esfera educativa precisamente a introducir criterios de igualdade, introducir criterios de inserción de persoas con necesidades de apoio. O problema non é que haxa ideoloxía ou non, o problema é que ideoloxía se fala nas aulas. E a pregunta é de que maneira? Porque se ti falas de ideoloxía nas aulas buscando establecer unha doutrina única, evidentemente é un problema. Sí. Se ti o que estás intentando é xerar un debate que o alumnado, é dicir, que os cidadáns do mañán teñan a capacidade de razonamento crítico, pois evidentemente xa estaríamos nunha etapa social moito máis avanzada, que é o que temos que intentar conseguir, porque o ideal é que a xente teña capacidade para decidir por si mesma. Se ti dende a escola o que estás evitando é que a xente debata, que a xente razone, claro, eso só lle ven ben ao status quo. E a status quo neste caso é o PP de Galicia. Quer dizer, pero claro, isto complementase con outro titular que vamos a poñer agora, está na pantalla. Silvia, que reza o seguinte titular. A hora da neutralidade nas aulas impón o aviso a inspección nas actividades complementarias sobrevindas. Non, eso é o anterior. Pois o outro non o teño, Anxo, poderíalo ler, ti? Non, porque non me dá a vista, pero viña a dicir algo así como... Perdón. Que a inspección temos problemas técnicos, ten que ter. Pero bueno, está lo vendo na pantalla. Si, estes foron os únicos problemas técnicos. Que o xefe da Inspección Educativa da Xunta de Galicia elogia a Vox e pide ilegalizar partidos nacionalistas. Bueno, pois isto supoñemos que hai a neutralidade ideolóxica da que fala o Partido Popular da Xunta de Galicia, non? Esa é a Mentras non o diga nunha aula, todo está ben. Claro. Pois mira, vamos a falar, eu apetecía, me sache dixe Silvia antes que quería contar unha anécdota, vou a contar moi brevemente. Cando eu era estudante de cuarto de ESO ou primeiro de bacharelato, máis ou menos, menor de idade, pois estábase debatindo a aprobación da LOMCE e, pois, en concreto eu tomara partido nese sentido e, co meu pensamento crítico daquela, pois consideraba que non era unha boa reforma educativa. Ademais había uns debates terribles, non? Salía o ministro Wert daquela dicindo que había que españolizar aos cataláns. Esa é a neutralidade, insisto.
ideolóxica que busca o Partido Popular, pero é que, claro, pois daquela organizámonos unha serie de alumnos do instituto para preparar uns buses e participar nas manifestacións e nas folgas estudantis que había convocadas. É dicir, liberdade e neutralidade, efectivamente, porque nós facíamoslo dentro do alumnado, non nos estaba ningún profesor detrás apoiando siquera ou dándonos favoritismos. E, organizamos iso. Eu fixera algún anuncio por megafonía e fora polas aulas informando aos estudantes. E despois de facer ese bus, foran varias veces, pero de facer un desos buses, levar compañeiros a manifestación, pois dali a un tempo sonara na megafonía do instituto: Anxo Núñez, por favor, veña á dirección. Estábamos no medio dunhas aulas, e alá fun á dirección. E chego ali, estaba o director, a xefa de estudios, e dime, nada, está aquí o inspector de educación e díxonos que quere falar contigo. E eu, que quere falar comigo? Pero para que quere falar comigo un inspector de educación? Non, quere falar contigo, tal. Pois nada, fun ali, senteime na mesa, non sei se estaba o director presente ou non lembro con tanto detalle, vale? Pero eu acórdome perfectamente cal fora a sensación. E acórdome perfectamente cal fora a conversación. O sea, chegar ali, sentárame na mesa de dirección co inspector de educación da Xunta de Galicia, e o inspector de educación viñérame a facer como unha especie de interrogatorio de a ver por que estaba organizando buses en contra da LOMCE. E ademais facíao, claro, o home parvo de todo non era. O que pasa é que debía pensar que eu era parvo. Pero o home dicía que claro, que el non dicía que estivera en contra de que eu organizara nada, que el non quería darme a sensación de que el quería evitar que eu organizara nada ou de que organizáramos un bus ou tal, simplemente que tiña curiosidade, unha curiosidade científica debía ser, de que unha persoa tan xoven pois tivera a capacidade de organizar un bus e de xuntar xente para tal, non? Que de onde me viña esa iniciativa política ou iniciativa reivindicativa e activista de xoven. E eu estaba a cuadros, eu estaba pensando, claro, é que outra persona, eu no meu caso ainda me daba máis ganas de seguir protestando e de seguir, co activismo nese sentido. Pero que outra persona, eso era intimidación pura e dura. Era unha intimidación velada, evidentemente, pero que vaise o inspector de educación, que ten, dende logo, bastantes cousas mellores que facer, a falar cun alumno que simplemente organizou un bus para participar nunha folga convocada con todas as da lei, home, pois dende logo era vergoñento. Era vergoñento. E esta é a mesma xente que elogia a Vox e que pide neutralidade ideolóxica nas aulas. Non sei a quen lle pretenden tomar o pelo, pero dende logo a min pareceme que este tipo de cousas non deben de quedar nunha sociedade mínimamente democrática de tapadillo. É dicir, isto ten que desexo de verdad que este sexa un tema do que se fale nos seguintes meses, porque se están tomando accións e eu penso que teñen que ter unha contestación social, porque é que é vergonzoso. Non sei ti que opinas, Silvia, pero é que... A ver, é que eu xe che digo, non creo que teña unha efectividade real, pero eu sei que o profesorado pois vai seguir, que ao final eles intentan facer o seu traballo pese a todas as vicisitudes que se lle poñen por diante, e que van seguir facendo o seu traballo como eles consideran que está ben feito, porque ao final tampouco a inspección ten capacidade de facer estas cousas, que é verdad que non necesitan máis trabas, porque ser profesor ahora mismo non é traballo nada fácil. O ambiente nas aulas non creo que estea como para andar poñendo máis presión, e en xeral, xa che digo, eu creo que eles están facendo o traballo que mellor poden. Que se hai uns casos nos que ti digas, casos concretos nos que haxa problemas, pois eso, exacto, eso é un caso concreto, pero dar unha orde xeral impoñendo máis carga sobre o profesorado de vigilar certas cousas pareceme inútil. Inútil non é, Silvia, quero dicir, ao final o que buscan é outra cousa. Sí, buscan outra cousa, me refiro, non é unha medida que vai a ter ningún efecto, igual que cando se regulan nas aulas que non se van a utilizar os teléfonos móviles. A ver,
Controlar as aulas é unha cousa que se leva intentando facer moitísimo tempo e eu, nin para bo nin para malo, vexo que eso teña efecto, porque ao final, se cada 3 días cada curso escolar... Eu creo que ten efecto, eu aí teño que discrepar contigo. Eu creo que cada curso escolar sacan novas medidas que despois nunca se apliquen esas medidas, porque cada curso escolar hai unhas medidas diferentes, cambian as asignaturas, cambian o modelo, que eu creo que a xente de educación está intentando sobrevivir como mellor pode, e que este tipo de cousas, obviamente, sacanlles energía e ponche máis nervioso, pero que eu creo que eles van levar con normalidade, que obviamente creo que non deberían estar a isto, sí. Creo que temos máis problemas máis graves na educación, bastante máis graves que a ideoloxía, que se a ideoloxía ou non. E vendo os informes PISA que saliron, eu creo que o último que nos deberíamos preocupar é por as aulas, a ideoloxía. Creo que as charlas de igualdad non son o que está facendo que a xente non sepa sumar, restar, dividir e multiplicar. Pero esa é a miña opinión. Moi bien. Continuamos, Silvia. Vale, ahora vamos a facer... Cambiamos de sección. Vale. Non estamos na actualidade. Non, a actualidade xa se perdeu. Bueno, algo de actualidade eu creo que tamén vamos falar, pero... Pero ahora vamos á parte miscelánea do programa, que diríamos que é o recreo. Vamos ao recreo. En primeiro tema, queríamos dar grazas porque oíres o anterior programa. Eso, moitísimas gracias, porque a verdade tivo unha acollida moito mellor do que nos podíamos ter imaginado. Sí, ao final, nos facemos este por divertimento, porque nos gusta, porque tiñamos ganas de retomar o Axóuxere. Pero foi un programa largo, Foi un programa largo, un pouco... Café para moi cafeteros, teño que dicir. Sí. E bueno, de feito, no programa díxose que a miña prima Carmen García non iba ver todo o programa e respondeume e díxome, aquí estou, o inche, sei o que dixestes. Temos boa retención da audiencia, logo. Sí, a retención da audiencia é bastante boa. Houve críticas, por suposto, pero tamén todas as críticas constructivas son moi ben, sí. Tamén nos podedes halagar, se queredes. Tamén. Pero non, é verdad que se criticou a miña falta de capacidade para sentarme como unha persona normal. Oxe, como valoramos estar sentada? Hoxe estou moito mellor sentada, pero como me tiro un pouco para atrás quedo dormir, entón teño que manter a postura. Eu voulle dar unha boa nota. Eu creo que hoxe Silvia está sentada como unha persona. Gracias. Que non é que a semana anterior fora persona ou non, pero está ben sentada. E unha crítica que ninguén nos fixo, pero que volvemos a escoitar o programa, era insoportable a cantidad de veces que decíamos efectivamente. Insoportable. Bueno, temos que ter as nosas moletillas, Silvia, senón tamén que fogaixa. Eu máis que ti, pero despois pejeixa. A medida que iba o programa, eu uso moito efectivamente cando estou contigo. É insoportable. Porque é destas cousas que unha vez que chas din, non te podes concentrar. Non te podes concentrar. Entón, bueno, dar as gracias aos ointes. Moitas gracias. Exacto. E que... bueno, dicir que no episodio anterior non pasou un mes, creo, e xa temos máis de 300 reproduccións, que dentro do panorama actual está moi ben. Si, como mellor tiñades que escoitarnos menos, porque ao final as nosas declaracións tampouco teñen... Silvia, teñen que escoitarnos máis. Os que están vendo o programa seguramente xa o viron, pero aquí no banner que pusemos que puxen eu non e eu non lle dixen nada de Silvia, poño Axóuxere, escravos da actualidade. Axóuxere, o programa teu Esquela da actualidade. Escravos da actualidade. Esquela da actualidade. Iso é unha boa sección. Ves? Iso é unha boa sección. Escravos temas que están morrendo na actualidade. Escravos da actualidade é un dos poucos podcasts libres de fascismo. Bueno, eso diralo ti. Hai poucos. Non digo que Silvia, digo que dis tío de que estamos libres de fascismo. Silvia. Ai, mira, non, xa me estou... Hai unha fascista nesta sala? Non, home, non. Pero o fascismo en calquera momento... Silvia, jova. O sea, me refiero que eu non sei... Non me podo creer. Algunha declaración ao respecto? Eu só digo que nunca digas... Bueno, sí que podes decir que desta agua non vas ver. Pero non se sabe, Anxo. Non se sabe. Porque imagínate, ao mellor mañán traemos de invitados a personas que... A ver... Estásnos sacando, por exemplo, ahora cortastesnos as alas. Podíamos haber entrevistado a personas que non vou a nombrar, porque claro, se non chamarías fascistas. Pero ves, ahora estásnos cortando os invitados xa. A ver, nada. Eu quero pedir por adiantado desculpas se no futuro nos equivocamos e traemos unha persona fascista de invitada. Eso, no. Ou con tintes fascistas. Exacto.
Pero, home, eu penso que conscientemente non sería. No. Bueno, eu podo dicir, eu creo que estou orgulloso deso, que polo menos o programa de hoxe é libre de fascismo. E os siguientes tamén, vamos a intentar. Isto é un espazo seguro para a xente. Non é un espazo seguro. Bueno, esta é unha discusión que está sendo... A min o termo espazo seguro cóstame. Bueno, é certo, espazo seguro como tal, seguridade é un oxímoron. Aquí somos xente que intentamos ser educados con todo o mundo e ter un mínimo de civismo e tal. E antifascistas tamén. Tamén, pero me refiro que o termo espazo seguro teño complicacións con el. Prefiero decir que somos xente normal. Pois o que estábamos falando, que estábamos moi contentos ca acollida. Sí, andamos aquí en discusión. Que mellor que dicía Silvia que non nos escoiten tanto, que sí que nos escoiten. É mellor que non nos escoitedes. É mellor que nos escoiten. Que nos escoiten a nós. Ti pensas que é mellor que escoiten a programas como o fulano este, como se chama, o que... Jordi Wild. Sabes o que tedes que facer? Que eu non lle podo dicir a ninguén o que ten que facer, cada un que faga o que queira. Escoitar menos podcast. E menos música, e menos series. Aí estamos todos. E acabar con toda esta atrapallada, incluídos con nós, porque despois meteste na cama, metes a cabeza como un bombo, tío. Todo o día aí, vou a camiñar, un podcast, información. Hai que relajarse, hai que ir a un parque, sentarte e mirar unha erva. Tes toda a razón do mundo, Silvia. Exacto. Sin deixades de escoitar. Agora, Silvia acaba de demostrar o que é a diplomacia. Pero é que eu creo isto de verdad. E efectivamente. Si deixades de escoitarnos, home, si deixades de escoitar a Jordi Wild, escoitádanos a nós. Pero si ides deixar de escoitarnos para relajarvos, tranquilizarvos, gestionar os vosos problemas, eu recoméndovos. Eu recoméndovos que bueno, tiredes. hai un podcast moi bo dunha veciña de outros que é Marian Romero, que fai así como ASMR, meditación e relajación. Eso que pero bueno, se non escoitedes nada. Se non escoitedes nada. É que non fai falta. Se queredes relaxarvos, eu penso que desconectar de vez en cando. Eu fai pouco descubrín que podes comer solo sin estar escoitando nada. Eso sí que última hora breaking news. É que eu creo que para moita xente pode ser sorprendente. Pero ti podes estar solo, imagínate solo, na tua casa. E podes comer. Como di miña nai, co tenedor metendo, como se di, como se come, ca cuchara metendo. E ca boca comendo. Eso, bueno, pois que podes facelo sin escoitar nada. E eu, últimamente, estou moito máis relajada, gracias a este approach. Moitas gracias por compartir a túa sabiduría cos... Eso, escoitádenos menos e non confiedes en nós. Pero eso, en xeral, contentos ca acollida. Outra cosa que querías comentar, Silvia? Sí, vale. Aquí teño notado, determinar a frecuencia do programa. Temos que anunciar xa cal vai ser a frecuencia, porque senón os nosos ointes non poden saber. Temos que determinar unha frecuencia. Eu diría que o Axóuxer vai salir cada 15 días. Que che parece, Anxo? Ou cada 3 semanas. Temos que decidir aquí agora mesmo. Cada 15 días. Vale. Eu diría cada 3 semanas. Pois cada 3 semanas. Cada 3 semanas e ao mellor algún día cada 15. No. Pero é máis divertido así. No. A mí iso non me gusta. Eu quero ter un horario. Vale, pois vamos a marcar un horario. Cada 3 semanas. Negociando agora, Silvia. Cada 3 semanas. Se un día é Samaín e queremos facer un programa especial de Samaín extra. Ou parar unha temporada nun sitio e retomala. Quero dicir, é continuar cunha nova temporada máis adiante. Sí, pero avisando... Non vamos a marcar ahora cantos programas vai ter esta temporada. No, pero vamos a avisar cun programa de antelación. Vale, moi ben. E os plazos hai nos que levar a rajatabla, cada 3 semanas. Vedes como non é tan difícil chegar a acordos. Que maravilla, somos os dialogantes de primeira. Flipas. Vale, despois tivemos últimos 2 puntos misceláneos que se nos plantearon a raíz da chegada do podcast. Moitos ointes queren saber quen dos dous é a pija e quen dos dous é a kinky. E eu creo que somos escravos da actualidade e, polo tanto, temos que responder a isto. A ver, sin ser nada de eso eu, vale. Como diría a de Valencia esta, eu non vi nunca o programa completo da pija kinky. Tamén me salido en Twitter fragmentos e tal. É que eu creo que non fai falta ver o programa para... saber quen é a pija e a kinky. O sea, a pija é o tipo e a kinky é a chica, non? Sí. Vale, pero é un rollo estético, porque o mellor pijos son os dous. Quer dicir, pija e kinky non son... Anxo, non estamos aquí analizando a definición esencial... Vale.
Tes que declarar pija ou ki. No, empeza a ti. Os caballeros primeiro. Ai, Silvia, non me veñas con a machistada, por favor. Non, os caballeros primeiro. No. A ver, dime ti primeiro. Non te consideras un caballero, Anxo? Eu de verdad, non me considero. A palabra caballero tampouco convence. Vale, eu creo que claramente eu son a pija. Non porque eu sea pija, porque basta verme pola calle para ver... Sino porque eu son kinky. Basta verme pola calle para ver que pouco que vou en pijama, sabes? Entón, pija non. Pero é que kinky non teño nada. O sea, que eu estudiei Dereito, sabes? Me refero, algo de pija me ten que caer. Pero kinky, o sea, nada. E ti claramente, bueno. Deféndete. A ver, eu podría decir pijo nos, dende logo. Sí, vale. O sea, a ver, pijo pode ser algo a hora de vestir. Que eu creo que a hora de vestir é máis ti que a min, incluso, diríamos. Sí. O sea, tampouco moito. Non son eu Mr. Cayetano 3000 vestindo, gracias a Dios. Pero, bueno, sí que me gusta así vestir algo lixo. A ver, que a xente pija, hai moita xente pija que viste genial. Sí, hai xente pija que viste como carallo. Pero me refiero, no sentido estético, pode ser algo pijo. Pero sí que entendo que dis que son máis kinky que ti, dende logo, non é moi difícil, tamén che digo. No. Pero, claro, o chiste sería saber de que vai o podcast para fazer unha equivalencia. Eu vin onte un programa para traballo de campo. Como traballo de campo. E a verdade é que non entendí moito o rollo. Creo que son como apodos, non? Como si tío nos chamamos o cabalo e a ovella. Bueno, pero ti querías resolver esta pregunta que Quería resolver esta pregunta porque a ver, no programa. Eu creo que é bastante adecuada, non? Sí. Porque eu creo que ao final a pija de kinky é unha pregunta que faz para determinar a personalidade da persona. E así os nosos ointes poden achegarse un pouco máis. No seguinte programa saberemos cal dos dous é Hansel e quen ela é Gretel, Hansel e Gretel. Ou podes nomear nos comentarios algún dúo curioso ou histórico ou entretenido que querades facer alegorías ou analoxías, mellor dito. Non se me está ocurrendo ningún dúo. Non se te ocurre ningún dúo? Non. Cal das fillas de Cassandra eres? Comentade e a ver que dúo somos no seguinte programa. Vamos. Vale, última cousa miscelánea que sacamos o programa. Levamos unha hora. Casi, sí. Bueno, chicos, temos que confesar que na escaleta que eu fixen ainda quedaba medio programa. Bueno, nome do podcast. Isto é o elefante na habitación, que eu sinto moito falar con anglicismos, pero que isto é un elefante na habitación. Isto é unha espiña no cu, poderíamoslo decir así. Un tema que é inexorable que tiñamos que tratar. Isto non me dixetes que ibas falar, Teño que deixar constancia. É que somos escravos da actualidade, Anxo. Sí que somos. Vale, o nome do podcast. A Xouxer. A ver, que lle pasa o nome do Xouxer? Home, a ver. Vagalume, Loumiño, Lóstrego, Xoaniña, Pincha Carneiro, Toxo... Sí. A ver, teño que responder a esas alegacións, a esas acusacións. Pero he de dicir que eu non lle puse o nome ao programa. É lo que lle puse o nome ao programa. Pois os dous. Que iso foi unha decisión que tomamos os dous. Así sodes os políticos, non? Repartindo responsabilidades. Agora fomos os dous. Vale, puden ser eu, non me acordo. No, o sea, no. Al cada un dos dous se lle ocurreu. Probablemente se me ocurrirá a mí. Eu creo que deberíamos ter unha lista. Acordámoslo no seu momento. Unha lista de nomes que todos serían iguales ou peores que a Xouxer. Elegimos este. Sí. Non estuvamos moi finos. No. Temos que pedir perdón. Pedimos perdón. Isto é un vídeo para pedir perdón. Asumimos a nosa responsabilidade. Silvia, empeza ti, por favor. Lo siento mucho, no volver. Bueno, vai a volver a pasar porque agora non lle podemos cambiar o nombre. Ou sí. Bueno, ti pide perdón. A ver, estamos pedindo perdón. Vale, eu pido perdón. Vou pedir perdón de unha maneira que joda moito, espera. Se isto vos sentou mal, pido perdón. Vale. Eu teño que asumir a miña parte, a miña responsabilidade neste gran error. E, polo tanto, pido perdón. Espera, vou dicir outra cousa. De feito, diría que desde que nos damos de conta deste fallo estou roto de dolor e perdí moitísimos kilos. Pero sería mentir.
Mirade o que me afecta. Mirade o que me afecta que perdí uns kilos. Ojalá, de verdade. Non nos vai caer. A ver, o nombre é feísimo. O nombre, o sea, a palabra é bonita, pero o nombre é terrible. A ver, eu, na defensa do nombre, que non quero defender... Anxo, non podes pedir perdón e depois defender o nome. Sí, pido perdón, pero na nosa defensa, mellor, non? Vale, eso. Na nosa defensa. Tiñamos 16 anos. Sí, eso por un lado. Por outro, tiña o seu sentido. Quer dicir, queríamos asitar a actualidade. Quer dicir, falar da actualidade, pero non falar da actualidade como se fala noutros sitios, senón falala dende un punto de vista que para nós era diferente ao que se fala por aí. Sí, pero... Que non somos tan distintos ni somos tan únicos. Pero bueno, entón, claro, ocorresenos a Sauser porque unha Sauser está asitando, está facendo ruido e tal, e era o que queríamos facer. Non é que dixéramos, vamos, é dicir, o razonamento detrás do nombre non era vamos poñer un nombre, vamos hacer unha palabra moi gallega. No, eso non o pero... dixemos en ningún momento. No, pero pensámoslo. Non o dixemos, pero... A ver, claramente, se ti lle pos a un programa a Xouxere... Es que si Gadis nos quere patrocinar na súa próxima campaña de Vivamos como Galegos, yo me como mis palabras con patatas e Silvia, con diñeiro. Silvia, ao capital. O que máis pague. Ese é o que hai que venderse. Bueno, pois imos deixar aquí abaixo en algún momento un correo electrónico, así que se hai algunha proposta... Eu, de feito, se algunha empresa nos quere vir poñer pinchos aquí ao estudio de grabación, encantada. Bueno. Vale. Recollemos a proposta de Silvia. Efectivamente. Entón, cal é a resolución a isto, Silvia? Cambiamos o nome ao programa. Facemos un programa novo que sexa o mismo que o Axousere, pero con un nome distinto. É que a mí non verdade me... Ahora temos un letreiro aquí moi bonito. A mí gustame Faíscas, Se hai que cambiar o nome, eu chamarei. E o problema con Faíscas é que a mellor en 2 anos estamos pedindo disculpas polo nome Faíscas. Imos ter que pedir perdón cada vez que fagamos algo, Silvia. Mira, sabes que imos facer como os rapantes? Como se di a Xouxer en inglés? Pois mira, eu algo de inglés sei, pero non me acordo. Mira, Dios, 2 titulados. A xeneración máis preparada nos chamábamos. A Xouxere, o sea... Ni internet sei buscar, é meu fillo. Jingle Bells non é? Espera. Que é? Pacifier, pode ser? Non, ese é o chupete. Ah, vale. Pacifier é o chupete. Esperad un momento. Sigue falando, Anxo, que está interesante. A ver, pois Silvia está buscando agora mesmo en Google Translate, seguramente. Como se di a Xouxer en castelán? Sonajero. Tamén non podes traducir no galego, que a tecnología hasta aí chegou, creo. No, a mí non me chegou. Bueno, vale. Porque non sei moi ben cal é o objetivo de Silvia de saber cal é o Xouxer en inglés. Servicio público, Anxo. Servicio público, vale. Vamos ver. Rattle. Seguramente algún ointe versado en inglés. Parece que se chama Rattle, pero a mí eu Rattle, bueno, pois será. Eu creo que nos deberíamos chamar de Rattle. Ah, rollo, facendo unha analogía co Rappans. Sí, de Rattle, e que nos digan o Rattle. É que me suena fatal, Silvia. Non me gusta, Non... Pero ora o inglés é o idioma neutro, tío. Que neutro, nin que neutro. Non está ideologizado ni nada, tío. No, para nada, olvídate. Cousa inglés, neutra completamente. Vas a unha panadería Manolos Bakery. Sí. Bueno, sí, é verdade, vou calar. No, pero é verdade, me refiero, é unha epidemia. Sí que é. É unha epidemia. Pero nós non imos a contribuir á epidemia, Silvia. Pero eu creo que os nós... É que a Xouxere... Bueno, veña, suficiente. Eu sinto moito, de verdade. Retomaremos este tema noutro programa, non nos vamos a Vale. Hai algunha cousinha máis da que queres falar? Dinos aí, Anxo, canto tempo nos dá? Canto tempo temos? Sí. Temos 4 minutos, como moito. Para chegar a canto? A hora. Tío, eu prometendo... Se non chegamos a... Eu creo que chegamos a... Eu prometendo a xente que iba a ser 50 minutos. Bueno, sabes que? Vamos fazer unha cousa. Un tema rápido e pechamos. Temos 3 temas. Temos 3 temas? Sí. Valos nombrar? Vounos nombrar. E imos falar do primeiro, os outros quedan para o próximo programa. Vale. Cala o tema. Espera, que o primeiro tema é un hit. Tema, peatonalización e transporte. No, isto deixámoslo para outro programa porque... Ola de calor, falamos da ola de calor. Ola de calor? Sí. Vale, sí, fai moita calor. Fua. Moita calor. Insoportable. Aquí ahora mesmo estamos neste estudio de grabación, acá o meu despacho, 28 grados. 28 grados. Mas non leemos unha noticia de que 28 grados en Galicia poden ser peor que 36 en Andalucía. Que 38? Buah, chaval.
En Andalucía, quero dicir, sí. É dicir, a ver, isto queda de tapadillo moitas veces, pero o cambio climático e a calor mata. Home, pero é que ademais este ano o cambio climático está nos dando na cara. Hai mira, eu non recordo tormentas. Eu non recordo un mes de xuño tan caloroso como este mes. E non recordo, sobre todo, as noites. As noites. Tantas, porque, home, ten habido, houbo, no pasado, pois, sí, noites de verán que facía calor, pero non tantas e tan seguido. Quer dicir, levamos 3 semanas que non se para, que non vais a de 20 graus. E que eu non entendo como se supón que temos que gestionar as nosas responsabilidades de mesma maneira. Porque eu non podo estudiar con este calor. Ni ir ao súper. Traballar é complicadísimo. É máis que hai un índice UVDS 10, que no 11 dinche que non salas da casa. Entón, como vou ir eu ao supermercado? Se me vou queimar como unha sardiña. Dende logo é preocupante. De feito, a comunidade científica está alarmada. Moi alarmada porque cousas como que de repente está fervendo, o sea, fervendo non, pero exageradamente, pois o mar Mediterráneo ou incluso o Atlántico, que está a auga quente. Está quente. Está a auga quente en Galiza. Eso, a min iso é o que máis... Eu teño que dicir que ese foi o indicador que máis me agobiou. Claro, que despois veñen os negacionistas e dinche, fixo calor sempre no verán. Sí, calor fixo no verán sempre. Sí, pero ti sempre pero cando estiva a auga quente en Galiza. Ti, en julio meteste na agua e cortas a circulación de toda a vida. E non sintes os pés. E agora meteste é unha piscina climatizada. E é unha locura. Porque a mí o que me choca é que o notas ti físicamente. E que o notas dun ano para outro, porque para que o teu corpo se acorde de que o ano pasado estaba máis frío que este ano cando pasaron meses, ten que ser un cambio sustancial. Se é un cambio dun grau, ti iso non o notas. Se é un cambio de 2 graus, ao mellor, pero ten que ser un cambio sustancial para que te des de conta. Dende logo, Silvia, anota aí convidar científico ou científica para falar do cambio climático. Será por científicos, meu madre. Bueno, dende logo é preocupante, así que pedimos vos que vos hidratades moito. A sombra. A clave é non salir da casa. Si des a praia, buscade sombra tamén. Deporte, mínimo. Se o podes evitar... Mellor. No, porque te desmayas. É máis xente ora preparando maratóns con estas temperaturas. Está timbrando na miña casa, non? Probablemente... Vamos deixarlo aí. Ou tua nai ou a miña. Bueno. Bien. Sí. Para próximos programas vamos recortar un pouco a sección noticias para poder chegar a falar dos temas xerais. Efectivamente, bueno, isto foi o seu serie de hoxe. Creo que non podemos estendernos máis por tempo, pero dende logo incidir no que falamos hai un momento, que estamos moi contentos de volver, estamos moi felices de volver a facer o show serie. Eu hoxe non tanto, pero sí. Bueno, porque si está morrendo por dentro. Estou morrendo. Pero bueno, que moitísimas gracias, que seguimos véndonos e que daqui a 3 semanas, estamos falando. Dilo. Así Dio, que nada, perdón. Seguimos falando, vémonos nos seguintes shows. Chao.